Hola, soy Elena. E vou vos enseñar como facer unha máscara caseira. Para facer a máscara hai que doblar a tela sanitaria a metade, porque é moi fina. Despois de doblala hai que poñer un alfiler na punta. Hai que doblala por as liñas. Están marcadas e medidas. E despois poñer os alfileres. E así con todas as marcas. Despois sacamos o alfiler da punta e cosemos os bordes. Primeiro un e despois o outro. Mesmo co outro borde.
Al acabar de coser los dos bordes, sacamos ahora los alfileres que quedan. Antes de acabar, doblamos e poñemos a goma e cosemos. Aquí costou un pouco que se aguantara, a verdade. Se afixen ao outro lado. E agora vamos co outro. E despois de poñer a goma, doblamos o outro lado e cosemos. E o mesmo co outro lado. Cando acabamos de coser os dous lados por último, xa acabamos a mascarilla. Ora cosimos outro e, como dicía, xa acabamos a mascarilla. Xa está acabada, a verdade é que me gustou moito facela.